Hola, soy Fernando Alonso. Necesito 10.000 euros para poder ir a la próxima carrera. Estoy en la calle, no tengo para comer. Graben. Boas, benvidos ao programa dos cocodrilos, os agitatoallas e os hooligans más enervados. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, Púmprelo contigo de dentro. cuatro. No, Buscarán a dos Púmprelo no, dentro. no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho tres. Pero sí pecho tres, contigo de tres. Enervados. Sí, Ener que? energúmenos. Energúmenos nós. Outro día, onte no partido estivemos cero enervados, ¿no? Porque non estábamos en Melilla, porque senón íamos ser os que máis se nos escoitase con diferencia. Había pouca xente. 150. Non había nadie. Como? En serio? Según Nunca Pero non te fíes das stats que están mal. A ver, igual non había moitos máis, Ou por lo menos xente que pagara a entrada, sabes? Aquí pon asistencia 150. Nos dá FEB. Que son as que dá obra despois, por exemplo, cando Xa. aquí. Asistencia Pero eso 150. xa falamos moitas veces que é injusto, porque se entran depois do descanso, Sí, é verdad que en Melilla parecía que había 150 na primeira parte e 162 na segunda. por aí, sí. Injusto. 10% casi. Credes que é o típico pabellón en que deixan entrar gratis no descanso? Sí, obvio. E podes salir a por unha birra e logo volver a entrar con ela na man. Non creo nin que tiñas que sair. Igual... Entre 150. Eso por... De feito, ao principio do partido, non sei se bichedes que había como xente a pé de pista do obra. Sí. Eu creo que esa xente entrou gratis. Ou é como chegaron ali e onde queredes sentarvos? Aquí. Aquí diante, ali... Sí. No, Sitio no VIP. banquillo hai un hueco que non está convocado, Non estaba Mica. non está Maika. Vou facer un orde inverso e vou empezar por unha pregunta que nos fixeron. Vale, pareceme ben. Oxe, que dice, o fillo de Maica deberíamos chamarlle Miquiño. Miquiño, Está ben, Miquiño, sona bonito. Miquiño Spite. Miquiño Spite Obradoiro. Miquiño Espigas. Miquiño sona como a gatete, ¿no? Sí, Michiño, Sí, Miquiño. algo así, ¿no? Bueno, pues xa sabes como se chama o teu seguinte gato. Miquiño. O teu seguinte gato, como vas collendo un cada 3 meses. Básicamente. Tes 18 na casa. O sea, só coñezo unha persoa, eu a título persoal, que secuestra máis cousas que a ti. Correcto. Eu tamén a coñezo. Sí. Eu A ver, realmente, Creo que non. Igual sí. Pode ser. Pero non eres consciente dos secuestros. Xa sei de quen falades. realmente os gatos son secuestrados totalmente, ¿eh? A ver, sí, animais que están claramente diseñados por quen sexa que os inventou. Dios. Sí. Para o secuestro. Bueno, o dios dos gatos. O sea, que eu supoño que terá un distinto. No, están diseñados para ser animais libres e a xente empeñase en leválos a casa, darlle comida e eles claramente, en canto lle sabes unha porta, escápanse. Bueno, eso é certo. Por lo cual é un secuestro, A ver, técnicamente. tamén che digo, donde non hai casas, non hai gatos. Porque non hai comida tampouco. Un animal está totalmente diseñado para someter e extorsionar os humanos a cambio de comida. Xa, e os humanos que os odian? O sea, si toda a humanidade de repente empezara a odiar os gatos, extinguiríanse. Sí. O sea, sin que tú os mates, simplemente non dándolles comida. Home, non creo que Vivirían se nas basuras. apañarían, pero... De feito, tú mira que aquí non hai, pero tú vas a Turquía e está cheo de gatos. Sí. Por todas as rúas que non son de ninguén. Bueno, En Chile está cheo de cans, por porque hai exemplo. xente, joder. O sea, porque hai casas. Argentina. Cheo de cans, Non gatos. Non chegaron ali. Bueno, Non os meteron na arca de Noé. Bueno, benvidos ao voso podcast máis veterinario. A a Zoo ver, 3. hai que dicir unha cousa. Hoxe estamos aquí grabando Porque insistín eu. porque tocaba. Porque Tamén. xa nos fumáramos un par de semanas antes, que de feito outra pregunta que nos fan é podemos falar do moito que traballades?
Eso é certo, No, creo que estaba sendo sarcástico con respecto a que non gravamos co Bueno, podcast. señores, Así paguen. Claro, a xente non se explota, tío, non sei. É que a xente, hostia, hasta non Do lo dixeron. currantes que estades, puxeron literalmente. Bueno, En serio? currantes estamos, que mira como estamos ahora, máis profesionalizados. Por os problemas de rever. Que por certo pensei eu, que tal estará Fernolla? Fernando, Supoño que estará desquiciado de ver a obra ganar tanto e non poder velo ou velo nun link No, guarro. no, pero eu creo que non ve os partidos, solo vai xogar partidas de dardos. non paga fora se me dicir. La Liga Plus. Non paga la Vaya liga. tieso, Un tieso, Vaya tieso que son 35 euros. E sí que podes pagar pintas en Irlanda. Ah, pero a 4 e pico. Eu creo que nos vai dicir que como Irlanda é caro, sabes? La Liga Plus é máis cara en Irlanda, verdad? Igual chavanean, ¿no? Por temas de Eso pode ser. VPN ou algo así. Non Ou creo. no, se a vimos en Chile. Aparte non creo que a nadie en Irlanda lle importe que vexa a segunda división de baloncesto española. Sí, o sea, os islandeses son persoas que les gusta muitísimo beber, sair de festa, música en directo e apostar. Quero dicir, a priori, entran tres desas cousas aí. Son ludópatas máis o resto. Sí, pero moi majos. Ah, bueno, sí. Bueno, como vedes, o partido de onte non tuvo moita historia. Estamos aquí, pues, dándolle un pouco, pero vamos a ir con este fantasioso Melilla 70, Obradoiro 92, diante de 150 persoas. Increíble. Claro, en estos 150 entran os Os xogadores, xogadores. árbitros, staff e... No, pon asistencia, Os é xogadores. asistencia, ¿no? Joder, pero asisten. Non asisten, sí, pero quero dicir, sea, son parte do espectáculo. Mira, Bueno, pero estaban. houve mínimo, aparte desos 150, houve 44 asistencias máis. Pois xa está. Entón, estamos 21 dun equipo e 23 do cerca outro. de 200. Sí, sí. Joder, tío, Crees- tamén che digo, crees? hai moito máis que facer en Melilla para non ir a ver un equipo de baloncesto que é profesional. Non sei. Que poboación ten Melilla? Ah, é grande, Non é pequena, eu creo. Joder, pues entón, Que será? Os son moi caros. Un Compostela. un pouco menos, 86.000 habitantes. E só levan 150. Eu creo que está mal, tío. Está mal recortado e son 1500. Non parecía. 150 é pouquísimo, Sí, tío. Moi pouco. Sí. E que é máis así, 150. Bueno, a ver, pero eso mellor é o mítico de redondeamos. A ollo. Viñeron 86 e poñemos 150. Claro, igual non o contan, sabes? Igual din. Así a ollo, ¿no? Oxe acudiron ao pabillón, como se chama? Javier Imbroda. Ali había como 10, ali como 20. Sí, vas contando así máis ou menos, 150. Vamos a ver, contra a Leima, canta xente foi xa por curiosidade. Ahora, a ver se poñen sempre 150, pois eso sería divertidísimo. Asistentes? No, 410. O sea, somos noso problema. Pois 4.100 sí que non foron, A ver, igual un domingo A 7 a 7:30 non Claro. che cuadra. Hai carnavais Claro, en porque- Melilla. Entroido, supoño que sí. Porque igual contra, sí, ¿no? contra Como Leima, toca. que día foi? Un sábado. Día 1. Claro, é que os 300 a maiores eran de Coruña. No, era un domingo a 6. Os 300 a... Entonces igual non. De Coruña, cuidado. Coruña, Eu recordo que Hai un vuelo de Coruña-Melilla. Ah, sí? No. No. Coruña, Non o sabemos. vos sabedes que Coruña ascendeu gañando en Melilla? Sí, eso sí. Sí, ¿no? Sí, e foi xente. E descendendo a Melilla. A ver, se nós estiveramos para xogar en Melilla e ascender, habría xente. Igual vamos, No, xa non. Agora xa temos Complicado. que ir a outro sitio. De peligroso Melilla. Perigoso? Non En sei. que sentido? En plan, por las rúas e tal. Teñen rúas. O sea, tú viches o pabillón, quero dicir, teñen todo mezclado en un pista de vólei, Hostia, certo, Claro. Cuidado, ese amarelo aí. Amarillo, sí. Madre mía. Bueno, Que cando tiñan a línea esta de boli para recepcionar, en a vez que o base pisaba por detrás, dame a impresión de que facía campo atrás. e me rayaba un huevo. oye, o voso podcast máis de baloncesto de momento de toda a tempada. O que mellor audio vai ter a priori. Bueno, non tiremos cohetes. A priori. A priori. Por eso dixen a priori. Vale, pero en donde que falamos? Mira, pues... Dos triples de Leo, ao final, como estaba facendo Cuidado, un partido infame. Iba a decir, Leo Joseph Paul 4 de 4 en triples. sí, despois de estar facendo un Como partido... Josep Paul. Josep. Sí. Leo Josep Paul Besema. É Josep. Josep. Peris. Peris. Josep Guardiola. Pois está ben, porque despois de estar facendo un partido bastante infame, no último cuarto dixo, bueno, que temos ahora 2 semanas sin xogar, 20 días, pode xogar un cuarto, tampouco pasa nada. Puxos a xogar así de repente. Sí. Acabou con 17 puntos, 4 de 4 en triples, 7 asistencias, sendo MVP
con 23 de valoración. Increíble. Co partido terrorífico que fixo, que outro día estaba falando con meu pai, e meu pai non ten moita idea de baloncesto, pero de repente, Como nós. xusto, pero menos aínda, dixo, que facemos con Leo? Hai que cortalo. Eu, Pois eso xa falamos outro día, que a xente que di eso non non son de Madrid. son de Madrid. En foro ACB dicían que recordaba o peor Leo dos anos en ACB. Non, home, non. Nada que ver, quero dicir, A ver, son partidos. Non foi, pero claro, só dixeron na primeira parte cando estaba xogando mal. eu creo que está indo un pouco ralentí agora porque probablemente Bueno, se está facendo un pouco costa arriba este A tempada, final, ¿no? sí, este final de moitos parón, moito partido xunto. Eu Cantos creo partidos xogou? O sea, cantos minutos xogou? 24, casi Son 25. moitos puntos. A ver, non estaba Spain. Non estaba Michael. Claro. Son moitos, Porque, bueno, xogou... Bueno, 24 non está normal. Xogou... Pa non estar- Alguén me dixo que era Sergi de nome, e non é Sergi, é Sergio. É Sergi un Sergi. Aquí pon Sergio Quintela Salvador. Pois Hai que buscalo. Según Wikipedia, Sergi. Según Pro Bowler, Sergi. Según ACB, Sergi. Según Competiciones FEB, Sergio. Eu estou claro en que barco estou. Bueno, De feito, máis fácil. Según o seu propio Instagram, Sergi. Oiches, cando entrevistemos podemos preguntarlo. Sí. Tamén lle podemos preguntar cando entrevistemos a Barcelo se é Barcelo, O Barcelo ou Cola. 0 cola 0. Sí. cola cero. Barcelo cola cero. Barceló Colaceno. Bien, o partido empezou un pouco con dos Anxos que parecía que estaba sendo moi dominador, ¿no? E de repente apagouse. Leo estaba parecendo que estaba facendo un partido tétrico e de repente encendeuse. E despois a sensación de que o ralentí, pero sin prisa, pero sin pausa, Mannings, Barrueta e Stummings. Alexander, sí. Strummings. Stummings. Increíble que Barrueta sigue nos seus rollos. O sea, 2 de 6 en triples, el sigue tirando, fai 22 de valoración. No, 10 rebotes. creo que fixo 19 de valoración. Ah, sí. Porque lle puxeron 2 tiros libres. A falta e os tiros libres a Grela creo que yo sumaron a Barrueta. Increíble. Por lo cual mal partido de Junio, porque por debaixo de 20 de valoración, cortar. Pero bueno, foi un partido que... A ver, Controlado en todo momento. controlado, pero que non rompamos, Bueno, estás sin un base, o que sei, xogando fora, rollo de viaje. No, o rollo do viaxe foi A min- debeuse terrorífico. Tamén gustaba moito o dos parciais cada 5 minutos, que sí que é verdad que empezamos mal, 14-11, e a partir de aí, 19-26, más 7, 29-37, más 8, 40-48, más 8, 50-63, más 13, 54-69, más 15, 66-81, más 15, e 70-92, más 22. O sea, fomos progresivamente cada 5 minutos metendo un pequeno ñasca aí o marcador, sin deixar que les baixen de 8, casi. E Pi tiene un plan. Ganar tiene un os plan. partidos. Sí. Pois mira, a máxima foi o final do partido. 50 puntos en pintura, noso, Moitísimos. Sí. Eles un solar, coa baixa de Poirier, un solar por dentro. Poirier cortou, non? Marchou. Sí, marchou, non sei a donde, pero foise. E, bueno, eu creo que aí hubo bastante diferencia, ¿no? Ao principio empezou moi ben dos Anxos, Barrueta anotou moito debaixo dos aros, que quizás é o que mellor está facendo agora últimamente, porque está reboteando bastante ben. Ainda consigue botar de vez en cando. 10 rebotes, Eso doble. iba a decir. Deu un par de botes, E de rebotes. Botes e rebotes. Botes e rebotes. Doble de Junio, que eu creo que se está convertindo no mellor rebotador do equipo. É increíble, O mellor 3 que tivemos nunca. No. Bueno, No. De feito, tivemos a Don Tomás. quitando o ano pasado, que non. Sempre tivemos vos treses. Sí, en xeral, sí. E despois, non sei, un partido sin brillo, pero que ao final 47,8% en triples, o sea, bastante ben seleccionado. Carallo. A ver, o 4 de 4 de Leo Joseph Paul axuda. Sí, suma un poquinho. E Leonardo Joseph Paul. E o 1 de 1 de Sergi Quintela. É David. É Leonardo Joseph Paul ou Leo? Non o sei, hai que buscarlo. Despois mirámoslo. E quizás en debes, outra vez, o tema do rebote ofensivo, porque houve outra vez varias xogadas de segundas, terceiras opcións, 17 rebotes ofensivos de Melilla. Sí, eso xa como un poquinho de quicio, Moito rebote ofensivo outra vez. Sí. E creo que a sensación é que o equipo contra os equipos que son máis de media tabla baixa se relaxa e non se activan para coller os rebotes, igual que nos partidos de arriba, ¿no? Porque normalmente contra estudiantes, cando se lle saca ali o partido en Madrid, o partido contra Leima, os partidos máis
duros, parece que o equipo non ten esos problemas en rebote, entón non sei ata que punto hai un componente de activación persoal e actitude De de dicir, va, intensidade. sacámolo igualmente, non? A ver, sí que é certo que chama a atención que o señor Felipe dos Anxos collese 3 rebotes en todo o partido. Non chama atención. O sea, chama a atención, Debería chamar a atención, pero non o fai. pero non o fai. Temos os mellores 3 rebotadores de toda a liga, o Cudiou Sí, 16 rebotes entre os dous, é increíble, de 36 do equipo. E logo Kravitz outros 3 rebotes na máis tamén. A Kravitz vai vir ben hasta este disparón, eh? Sí, ofensivamente estuvo moito mellor onte. Sí. Hai que dicir que onte sí que xa volvo quitando no tiro libre, con ese 0 de 2. Pobriño. Sí, eu creo que necesita un reseteo mental. E moi pouco máis, non? Partido. Bueno, 20 minutos de Mannings. Sí, moi ben. Stubbins. Moi ben, Stubbins. moi ben Stubbins. Fai casi todo ben. É unha cousa increíble, eh? Creo- O sea, non fai ruido, é un xogador que non fai ruido, pero as cousas que fan as fai ben. Non chirría en ningún momento. É dicir, creo que non toma tampouco decisións que non ten que tomar, non se precipita, e a selección que ten en xeral de todo, o sea, de cando pasar, de cando tirar, é moi correcta. A ver, que non fai ruido en todo o partido, fai 14 de valoración, 2 de 3 en triples, 2 de 2 en tiros de 2. Moi ben. Sí, 2 rebotes, 2 asistencias, o sea, todos. Todo 2. Bueno, no, un tapón. Sí, un tapón. No, 0 tapóns. Bueno, Pero 2 faltas. Unha recibida e outra feita. top. E 14 de valoración e máis 14 en pista. Un tío regular. Increíble. Fichamos a regularidade. Xa entendi. Dios, que mal Epi, eh? O xogou 21 minutos e medio. Se lle dá medio minuto máis, xogaría co dorsal número 22, 22 minutos, 2 de 2 en tiros, 2 de 3 en triples, 2 de 2 en tiros libres, 2 rebotes ofensivos, 2 rebotes totales, 2 asistencias. Sería genial. Nada, espectacular. Epifanio Cortar. Claramente. E... que máis? Que pouco máis. A viaxe. A viaxe. O problema... O problema da viaxe. A mí sí. Que os chicos... Como se ven aí? Pois tiveron que adestrar en Madrid. Tuvo que pararse o... Dura esa, eh? Sí. Carlos, que estás facendo? Pois deille sin querer, quería darlle os temas e deille sin querer a aplicación da Lau que se está actualizando, bastante terrible. Cortar. Podes dicir a que aplicación lle deches? Nin a uso, o sea, imagínate. Non se pode porque sería publicidade. Non podemos facer publicidade, xa Pero é sabes. unha pica. Unha pica. Sí. Unha de xogar ao póker. Ala, Picker. cuidado, eh? Picker. Carlos de cando non tiña traballo tiña que financiar o alcohol por outros medios. Bueno, hai que dicir que sí que hai outra cousa moi chamativa e non é deste partido, sino dos últimos do Obra, e eu creo que Sergi Quintero está no mellor momento desde que é xogador do Obra, con moita diferencia. Sí, moita intendencia en defensa e incluso seleccionando moito mellor en ataque, dá máis sensación. Eu creo que está moi cómodo no rol que lle asignou ahora Epi e que se siente protagonista, ainda que sexa dunha forma distinta a outros xogadores. Para min está de chapó. Ou seja, de un xogador que De 10. de 10, que sabe facer o que ten que facer, que ven a poñer moitísima intensidade en defensa, en ataque pois xa non comete os erros, ou polo menos non fai os erros, ou non asume tanto como asumía o ano pasado. Está xogando na súa posición. Tendo onde un contexto favorable para iso, porque sí que hai minutos nos que xoga de De base. É verdad que xoga de base case sempre con Barceló ao lado, que eu creo que eso desafoga moito de cara a se alguén se ten que xogar a bola quente, podo delegar, non? Que Sí. non era como ano pasado, que era o Hero Ball, pero... Giro ball, gústame eso. Hero Ball. Un de 11 en tiros lanzando todo ganchos de esquerda e tú Hero Ball. Giro ball. Sí, pero... Mítica bombita de Quintela. Sí, como lle gusta. E eu creo que vai ser un xogador moi importante aquí a final de tempada, porque dá a sensación de que é quizás dos máis constantes e que máis sabe donde ten que estar en cada momento. A parte de Mannings, obvio. Stubbins. Pero vai nos costar Non nos moitísimo. vamos a acostumar a chamalo desa maneira. É que ata me resulta difícil porque vou acabar dicindo Stumbris. Sí. Ese. E, bueno, eso. O equipo parou en Madrid, adestrou nas instalacións del Real de Madrid. E non entendín unha cousa na roda de prensa que dixo Epi, que parece que como que viaxou un grupo e logo viaxou outro.
o domingo pola mañán. Ah, pois non me enterei. Porque para ir a Melilla tens que chegar en avioneta, igual non collían todos. Non sei, non Non, sei. coña, Non sei, Non hai aeroporto en Melilla. hai Helipuerto. helipuerto. Teño ni idea. Non sei. O aeroporto tendrá. Aeropuerto ten. Debería. Supoño, non? Hombre, por lógica, eu quero pensar que sí, pois senón é durísimo. É a única cidade grande que hai nesa Ten un zona. 3,7 sobre 5 en Google, o aeroporto. O quero dicir, aeroporto, bueno. Bastante Pois, correcto. Entón, helipuerto. É un hangar. El 29º puesto a nivel estatal en cuanto a número de pasajeros se refiere. O sea, ten pouco volumen de movimento. En calquer caso, sí, non sei, non entendín como funcionou o A tema. verdade que non- Pero sí, E cantos aeroportos hai en España? Igual 29. imagínate que en Galicia hai 3 xa. Bueno, sí, pero de Galicia non ten sentido. En Avilés hai outro. Sí. 46. 46 aeropuertos. Pensa que hai un en Castellón. Más que nos 2 utiliza. helipuertos. Ah, pues mira, no. É que a mí es como Como dos algo de que só helipuertos? se podía acceder en... Sí, hai 2 helipuertos. ¿Dónde? En En Melilla. Algeciras e en Ceuta. É que me soaba que unha das ¿Qué cidades dices? autónomas... Sí, sí, Hai helipuertos en todos lados. pero que sexan sol, o sea, De pasaxeiros, claro, entendo. en vez de aeropuerto, un helipuerto, sí. vale. Claro. Pues é en Ceuta, entón, donde só se pode acceder en Que helicóptero. curioso. Mira que cousas aprendemos neste podcast, Bueno, a mí estou metendo un triplazo, pero a No, mí no. soame algo así. Y tal. Bueno, decía Epi que tardaron 40 horas en chegar a Melilla. Bueno, hombre, claro, a ver, prepara. No, porque saíron moi temprano, deberon ir en tren ou algo así ata Madrid, ou en avión, pero deberon ir super temprano. E logo cancelouselles o vuelo e tiveron que facer noite en Madrid. Entón, claro, empezas a sumar. Pero non é o mesmo estar dormindo en Madrid se durmes nun hotel Ah, que é como no, facer no. un viaxe en dúas tal que facer 40 horas tirado no aeroporto No, así. home, no. Home, aí Ata puideron adestrar. hubo cartos de por medio. A ver, Eso son destos imprevistos que suman despois nas contas a final de tempada. Xusto. Supoño que Terán- devolverán xa pasta do hotel de Melilla. buah, é certo, claro. Home, Entendo que supoño sí, que ¿no? sí, ¿no? Cando hai así A ver, unha este tipo causa de cousas os externa. pillarán todo con seguro. Entendo. Porque é moita pasta, Que son 15 persoas viaxando, Como así. fora, Algo máis. como fora a Casi historia 20, esta? Oístes? Como fora a historia esta de Eduardo Pascual que aliara? Como fora? Isto foi que tiñan un voo directo a Alicante Algo e foron, en vez de ir a Alicante Vía directos, Valencia, vía Barcelona. Claro, os chavales, os chicos, chegaron ao aeroporto e veron o vuelo a Alicante, ou a Valencia era, non me acordo, e era por aí. E dixeron, foron directamente a Sebó. E dixeron, non, é o outro. Temos que ir primeiro a Barcelona e logo a Valencia ou algo así. Por que Alicante? A Valencia. Debía ser Valencia. Insertar sitio random, non? Porque Sí, non. eu sabía que era Fui por a esa CB, costa, fui pero... a CB ese ano. Vale, creo que po próximo día busquemos exactamente que partido puido ser ese. Eu creo que foi Valencia, Tivo que ser. Para mí son outra historia aparte. Si como, perdemos... Ou Murcia, ou... non sei. como que por non reservar a tempo non sei onde tiveran Sí, que sí, pagar. Pero Foi eran, eso, eran, foi os, eso. pero eran os vos e que tiveran que ir a un sitio distinto a outro aeroporto e coller despois un tren ou un bus desde ali ao sitio. Un sin sentido. Credes que si demostramos que ese partido se perdeu apretado, se pode demostrar que teríamos ganado ese partido, nos teríamos salvado e pedirlle unha demanda a Eduardo Pascual de 2 millóns de euros de prexuicios? Sí. Igual Igual hai que impugnar. devolve chon entradas de Bruce Springsteen. Bueno, depois tú eso en reventa ainda se vende mellor. Claro, porque ele ten que pagar os 2 millóns de euros en PVP. Claro. As entradas como valdrían con PVP, logo ti as vendes máis caras. Correcto. Nada, perfecto. Pois xa está. Nada, de vos. Volvemos a ascender. Temos vos. un presupuesto de 8 millóns de euros A descender, dices. a descender. Uf, que pereza, non me apetece nada volver a subir a CB. Vai ser máis aburrido, pero bueno. Xa non ten Vamos, pinta. Xa está a Coruña preparándose para que non... Para que non fagas eso. suceda. Sabes o que me está a suceder? Bueno, son un desquiciado, estou vendo todos os partidos do Leima a ver se en algún pincha. Razonable. Como todos. E o que me pasa é que como vou co equipo contrario, teño a mesma sensación con esos equipos que cando o Obra xogaban a CB. Es un quiero e non puedo. Estame pasando en todos. Outro día tiven non que deixar de ver. Bueno, outro día... Con Palmer. Sabes que pasaba? Que tamén o Obra con Xogan ACB ganaba máis partidos que os rivales de Coruña a Coruña. Isto é ainda máis duro. Sí. Sí, certo. Cuidado, É A unha ver. cousa... A ver, algún ten que pinchar. Eu de Palmer pareceme unha lectura que tens que facer, que tú ganas ali de 70 e ele só de 20. Cantos palmou Burgos ano pasado? 3 ou Dous. 2 e ganando Copa España. 2
E os dous por un punto ou algo así, ou por moi pouco. Un perderon por dun tres, punto con Betis un por tres, creo. e outro non me acordo xa. Pero foi unha locura. O sea, Bueno, pois van O camiño outro de... fora contra un rival fácil. sí, foi unha tontería. Creo que Cartagena ou un destes. Pode ser. O ano pasado non era tan fácil Cartagena, Bueno, pero... pero me refiro que non era un Estudiantes, nin un Palencia, nin un Obra. Bueno, eu creo que moi pouco máis que dicir do partido. Bueno, Melilla, bueno, facendo un pouco a goma todo o partido e vivindo a base de Iván Cruz, Sergio Rodríguez, Cristian Díez e Caicedo. E eu creo que van a tirar deso toda... Cristian Díaz, Cristian Díaz. Morto de hambre, fracasado. Menos 10 en pista. Tieso. Pero eso despois, Simón. E a celebración que fixo da tripla? Non fixo como así? En plan, ala foi, xa se cargou o setup. Pum. O de celebrar unha tripla para poñerte creo que 9 abaixo como se si acabaras de ganar o anel da NBA pareceume espectacular. Sí, sí. Están de último xa. Bueno, xa estaban de Xa último. estaban que Palmer E despois palmou. fixo, oiches, despois fixo así, e dixo, viaxei. Hostia, ahora poden enganchar o avión con viaxei. Que ben. Ti crees que o teñen todo pensado para ir facendo como Sí. enganches dunhas cancións con outras? Crees que podes acabar sendo director de marketing de The Ravens? Non, a verdad que non. Joder, pois con estas ideas. Según os nosos ointes é que non laboramos unha merda, entón A deberíamos. mí encántame que a xente se me considera unha autoridade en The Rapids e cada vez que unha canción a xente cando escoita mándame, buah, pois mólame, ou non sei que, todo o mundo me comenta. A xente non ten criterio. Incluso, ti mesmo fixeches. incluso os propios de Rapans. Primeiro critiquei A ver, vou ler o que me puxeches, espera, e de cal das dúas da segunda. de viaxei. Bueno, mentres vou preguntando xa. Cerramos o tema do partido, non hai moita máis historia. Chegamos a un parón de momento só por a obra, que coinciden 20 días ata o seguinte partido Vai ser duro, con Fuenlabrada. E o resto de equipos todavía teñen esta semana que ven outro partido máis, porque nos ahora vamos a empatar contra CB Descansa. Falamos poquísimo últimamente, Sí, non somos amigos xa. Iso, puxéchesme, bof, en mayúsculas. A canción de The Rapids, tremendo, cero cumbiote, moi electro guai e música dos 80. Aquí sí que arriscaron. E pois puxencheu, moi ben, tío, espero que manteñan o nivel en todos os temas, e ti, ten boa pinta, verdade. Polo menos un son novo, está guai, XD. Eu puxen corta rapantes. Non sei por qué. Eso foi o último que falache, sería increíble. No, pero bueno. Insertar cuña publicitaria de Simón. Aparte, en plan, estamos dicindo, moi guai todo, non sei que, cortar. A ver, rapantes. cortaré algo bo, eu creo. Pois non sei, cal é a perspectiva para vos ahora do noso parón? Porque é verdad que entendo que esta semana seguiremos... Que faremos? Claro. No, teñemos que seguir adestrando ahora, porque os que se vayan despois ao parón de seleccións non venga nada que estén agora unha semana parados e despois os outros ten 2 semanas parados, non? Claro. O sea, como... A ver, o que pasa é que mellor estos días entrenas máis de recuperación, empezas a meter cousas novas, non? Ou Bueno, poño sí, pouco. Se queres implementar algún concepto en momentos. A ver, estamos especulando, que ao mellor deciden darlle ahora os días libres e que despois se enganchen e estén 10 días seguidos adestrando, que tamén pode ser. Desde logo, para que aprenda sistemas de stummings e tal, estaría guai. Sí, a ver, isto mismo non debería ter vacacións que acaba de chegar. Spade xa estivo, que non veo o partido. Pero está de baixa. Pero que lle dan 4 meses. Eso dicía outro Moi día mal, Dylan Ennis, que Tío. se enterou de eso e dice, e oye, por que os deportistas non temos dereito Porque, bueno, pois calcula para ter os fillos en junio, julio, agosto e setembro. Che, é Non verdad. é tan complicado, Foder é opcional, polo cual podes decidir cando. Quero dicir, Sí. además, É bastante opcional a parte. hai que dicir que os contratos de baloncesto van dende agosto ata junio. Bueno, pero se e tú despois- estás en contrato podes ter unha baixa, non? Tú, igual que se estás lesionado, che pagan. Sí, podes pedir unha baixa. Aparte, Non sei como vai tío, eso, a verdade. A criatura non lle naceu tan encima do partido, joder. Que foi A mí me parece ben que non fora partido, Non, estou en contra. A min sendo Melilla pareceme ben. O sea, se fose Palencia ou Estudiantes A ver, se for un partido, ou, bueno, ou Final Leima Four. ou Final Four, sí que me parecería bueno. Pero, Eu entendo que isto foi algo consensuado, non? Home, claro, joder. de feito, eu creo que foi máis cousa de Epic que de Mica. Sí, Mica quería vir. Dixo, Miquiño está ben. Miquiño vai ben, fiz nada. Que, Nada, que hai mal, que que o ser clube es- non poña canto pesa. Non para saber se vai ser máis a la pivot, o sea, vai xa... A ver, Mica non é moi grande. claro. Bueno, É máis baixo que nos, joder. xa hai que... Que a mí non, Pero joder, as xeracións melloran, tío. Non todo o mundo que ten un pai de un 80 vai medir un 80. Somos a primeira bueno, a que ven agora vai ser a primeira xeración en que non somos máis altos que os anteriores. Queres decir que os nosos fillos, se temos algún,
vai ser máis baixiño que a nos? É probable. Eu espero. Máis que a min? Espero que non. Eu meu espero que sí. Non está a vida feita para xente tan alta. Como son de altos? O pai de Irene é alto. Non, é da miña altura. Cortar entón. Donde igual se nacen pequenos, Van nacer pequenos. Chiquitito. Chiquitiños. Bueno, pois o baloncesto non vai xogar, xa vou dicindo. Outra vez a seguir laburando do teu en vez de vivir do teu fillo. Cago Terrible. la hostia. con la leche. Bueno, pues eso. Salud. Parecen semanas de recuperar un pouco físicamente os que vayan un pouco máis tocados, coller outra vez ritmo de cruceiro porque o que se ven despois é que xa son curvas, e recuperar pico de forma e acabar de introducir, pues eso, a Mica as últimas cousas que lle poidan quedar un pouco, ¿no? do libreto, porque ao final non é tan fácil no medio de semanas de partidos acabar de meter cousas novas, ¿no? E para Travis para poñerse o día no máximo posible. Quen vai as... Sabemos xa quen vai as... Non, porque ainda queda a semana As esta. ventanas. Eu creo que a convocatoria vai ser esta semana. Bueno, Entón, a ver, Diogo, Denzel, sí, Diogo Denzel, e Lundqvist, ¿no? Creo. e xa, non? No, igual vai Travis. Buah, Espero eso- que no, sería gravísimo. Sería bastante... pereza, A ver, e Barcelos realmente... Que a quen sentas? A Lebrón. Sí, é que está cansado, bro. Eu creo que xa pode... Non xoga No, estos claro que va. niños, Si eso van universitarios agora. Claro, As por eso. ventas estos non van con ninguén importante. Bueno, e mentres nós estamos descansando, empeza a maratón de outro equipo. Empeza a festa. Que dixemos? Vamos o venres a Coruña? No, Ti porque laburas, pero... correcto. Pero poderíamos ir. A ver, viernes. tengo que dicir Claro. que o maratón Leima, de Leima, os estudiantes. Ah, sí, xa faláramos, é verdad. creo que o maratón de Leima Que este viernes. Este viernes 9 menos cuarto. 9 menos cuarto. Creo que quedou un pelín descafeinado, porque isto... Esto, cuidado, Falábamos das nosas lesións, pero desto ahora mesmo é unha cousa tremenda, É que eu xa estou pensando que o esto non se mete en playoff, que sería dramático. a ver, Non vai pasar. Non vai pasar. Non vai pasar. Pero creo que está máis preto agora mesmo de non meterse en playoff que de poñer en apuros o Leima. A ver, agora mesmo están con 12-7 e os playoffs marca os Oviedo con 9-11. Teñen un partido menos. Mira, O sea, pode ser un 13-7, son 4 partidos de ventaxa. Vale. Son moitos, Son moitos. E as baixas que teñen non son como as nosas, quero dicir, Granger son 3 semanas, o sea, que queda unha en principio, eu entendo que non van a arriscar ahora contra Leima. Non van a arriscar nada xa. Non, eu creo que non van a arriscar, pero O pivote este que se lle... Hugo, non? Hugo López sí que Ese sí que vai final para... de tempada, pode ser. Sí. Creo que é menisco. Petit, Bueno, petit. 3-4. Petit. Nian é unha rotura fibrilar ao final. Entón vai estar. Un par de meses, igual. Mes e pico 2, creo. E que máis que vin, espérate, que teñen ainda máis lesionados, increíblemente. Lesionouse e Esbauleta ahora esta semana Ah, é contra... verdade. Non sei se está xa parte médico. o parte médico, pero aparte non xogou apenas, creo que xoga 2 minutos 20, o sea, Sí. lesionose no primeiro cuarto e non volve. Ten unha mala caída. E non sei moi ben que lle pasa. Eso iba a preguntar, de que tiña pinta? Donde era? Non podía... Eu vin un vídeo non que salía sen Sin apoiar, o pero pé. non vin a imaxe, a Buena verdade pinta, que... Non sei se é rodilla ou así. Sí. Ademais, estos xogadores que son un pouco máis Pesados. maiores, iba a decir, tardan moito máis en recuperar, obviamente. A veces sí, Bueno, pues, eu que sei. A verdade é que sí, que van nun cuadro que lle vai meter unha paliza. Leima pinta. E a Leima non A sería ver, eu un creo que puto xogador, o mellor Increíble. solo por orgullo, ¿no? De competir e decir, ostras, tampouco... Tú imagínate que Leima despois se che cruza o cable e acabas atopándos en Final Four. Cuidado. Non mola nada que che ganen na casa e que che metan, bueno, en casa de estudiantes e que despois tú vayas a Coruña e palmes de 40, porque eso mentalmente despois... É unha creo losa gorda, sí. creo- Palmers de 40. Creo que sí. Palmers de 40. Creo que Toni ten traballo aí e vale, que van con unha rotación moi acortada, porque entendo que non van a arriscar a ninguén. Pero No, non merece a pena. Un partido... Bueno, pero 40 quero dicir, minutos de Sasu Salin, Sergi García, Magriu... recuperaron a Filipovic, ¿no? Sí, Filipovic está para os Leóns, pero está. Cantos xogadores teñen ahora mismo? Para xogar?
Creo que 8. 8 do primeiro equipo. Sí. É que é bastante dramático. Vai ser como un fuen la conta nos, O sea, ahora mismo teñen a Asier González, a Giovanetti, Filipovic, Salin, Sergio García, Magriu, Garino e Silverio. Sí. Pato Garino, Pato Garino. Pues mira, a ver, para mí, Para mí, 25 puntos a Zuzali, 30 de Omar Silverio, triple doble de Pato Garino y máster en dirección de Sergi García. e Magriu. Magriu, lesionado. Vitoria, recuperar factor cancha contra Leima Coruña y a descansar hasta junio. Eu só pido unha derrota. Mayo. Unha derrota. De... A ver, non ten moita pinta, ¿no? Quer decir, eu creo que isto vai intentar xa minimizar daños. Quer decir, que xa... Eu creo que cando tes a negra de que se te acaban de lesionar 4 tipos en 3 semanas, empeza a estar todo o mundo un pouco paranoico, ¿no? De, os seguintes son eu. E, sobre todo, que non teñen ese apuro de ter que ir a gañar a Leima. E despois, volvemos nós, o 7 de marzo, sábado 6:30 contra a Fuenlabrada, que en principio virá xa sin ao Reconechea, menos mal, Sí. ainda que temos que escoitar o podcast de En principio estáse mirando a ver se hai... posibilidade despois alargalo a partir de abril, non? No, digo transporte para ir a Fuenlabrada. Ah, sí. Que nós non vamos ir, pero... No, Pero no, bueno, non podo exercer ese desplazamento. non podemos. Pero bueno, Eu teño un recordo Malo. ¿cómo se dice? Traumático. da volta. Buah. Un recordo traumático. Foi duro. Mira que o pasamos ben o fin de semana, pero a volta foi dura, Joder, se foi. Chegar aquí ás 4:30 da mañá... Tanto que desencadeamos un apagón o día seguinte. É certo. Menos mal que chegou o apagón. Eu estaba morto, tío. Bueno, e o que falábamos despois, Leima vai enganchar Alicante, que llegan onte a Fuenlabrada, parece que un poquinho de brotes verdes, outra vez con Kevin Larsen xa, un pouco máis modo Kevin Larsen, e despois sí que ten os 2 partidos en 4 días, que é o momento onde temos que ver si pinchan, que son partidos consecutivos fora contra Ourense e Palencia. Buah. Igual a Ourense sí que podemos ir. Pois, perfecto. É un derbi. Entre semana, genial. Ah, pois sí. A ver, mércores 9 menos cuarto, Leima de que día? Ourense. 11. Hostia, pues está Ourense, guai. Eu podo. É o día seguinte despois do noso partido contra Cartagena, creo, non? Obra Cartagena. Pero que día é? Mércores. Non Mércores podo. que digo. 11 de marzo. Non podo. Eu creo que sí, Tamén. Agora é. 9 menos cuarto. Bueno, Sí. A As ver. 12 estás de volta. sí, hombre, sí, pero... Vale. As 12, no, hombre. Sí. Se as 9 menos cuarto... Cada partido ás 11 menos cuarto. Ás 12 estás na casa. Ah, claro, sí. Ah, estaba pensando os 10 menos cuarto. Sí. Nada, compramos entradas. Perfecto. No, non puede estar ben, O vamos acreditados. Tamén. Ahora somos prensa de Leima. Bueno, No, que temos intención de cubrir ese tipo de eventos. correcto. E despois, bueno, mentres vamos a xogarnos contra Fuenlabrada fora, Cartagena na casa e Alicante fora. Esos 3 partidos. Alicante fora pode ser un pouco... Pues este partido jodido para Leima ese, a verdad. O de Ourense. Sobre todo porque 4 días despois ten Palencia. E fora. E 4 días Ten antes dous jodidos fora seguidos, e 3 días antes tenga Alicante na casa. O sea, son domingo, mércores Uf, vos ter enganchadísimo a la e Liga sábado. Plus, Domingo, sábado. Uf, Palencia nos Domingo, pode facer mércores, un sábado. favorazo. Eu creo que llevan cambiar aí algún partido. Imagínate que Palencia ganalle a Leima e nos fai o favor. Home, eles van a intentar Entón ganar. deixamos de ganarnos a Palencia cando veña aquí para devolver o favor. Pero entón non tens ningún sentido. Sí, porque o importante non é que Leima perda un partido. A ver, eu creo que temos que O empezar a importante é que facernos pajas. a inercia de perder, ¿no? Claro, Se eu non acostumbra a creo perder. que nos non vayamos a perder ningún partido aquí a final É de moi tempada. complicado. Moi complicado. E sobre Simplemente todo, por estadística. no, e que as sensacións tampouco son de que este sendo tremendamente dominador. Hai que recordar que ganamos nunha prórroga hai unha semana, Sí. na casa. Quer decir, quedan partidos jodidos, quedache ir a Coruña, quedache Estudiantes, quedache A Palencia. ver, realmente hay que tener claro que, o sea, ganar ya Coruña es jodido en nuestra casa. Un partido muy difícil, muy difícil. No, a ver. Aquí gañamos como podíamos tener perdido. Xa ¿no? diré, en esta liga non hai partidos fáciles. Bueno, pero hay unos más fáciles y más Bueno, difíciles. pero hai ¿no? algúns, quero dicir, xogar Pero contra eso es Palencia. me jodido, joder. Sí, O sea, casualmente, o do rival que vai primeiro e só perdeu un partido, ese vai ser jodido. casualmente sí, salvo que en entren as en súas Barrena e perden 3 partidos seguidos, en cuyo caso xa den 4 derrotas e son os novos Estudiantes. Correcto. Claro. Bueno, Ojalá. quen foi para vos o xogador máis eléctrico desta semana? Electricidade.
Logo falamos de electricidade. Ojo al Sergi, Ojo al Sergi. Ojo al Sergi. Eu creo que sí, ¿no? Un poquito ojo al Sergi. Hombre, Westerman con esos 4 triples. Nada, para mí ojo foi bastante eléctrico, Sergi. Para mí ojo al Sergi. Eu estou Sergi. esperando a que este home Sergi. diga un día Diogo Brito, porque dixo que iba a facer 12, 4, Iba non a sei decir que. xusto ahora que Diogo, se chega a ter metido ante un par de tiros máis, bueno, ou se Epi deixa ser tan egoísta e o pon só 15 minutos, porque claro, facer esas medias en Hai que 15 repartir minutos, minutos, tío. bueno, pues que lle quita el Leo, que está fundido. Pero non é un 1. Bueno, pues Brito. quen un, Tal y como bota a bola. Brito podería ser calquera cousa. quen o Barceló un e Brito 2. Pero claro, que me Por está, certo, me jodendo. hubo- Eu creo que me escoita e dice, no va a hacer 12-4-3. Nin de coña. Pero é verdad que fixo 6 rebotes, 5 asistencias. Está Está aí, está aí preparando para o partido de 30 puntos donde Mira, compensa eu todo. creo que ti o que tens que facer é deixar de pensar así. E o que tens que calcular é as medias de mitad de tempada e da outra mitad de tempada. Vai che dar a razón ao final. Como dar? Quero dicir, que ti dixeches que vai facer mellores números na segunda volta. Sí. Pois ti tens que calcular medias da primeira e medias da segunda. Bueno, sí, no, eso está claramente indo sin duda hacia arriba. A cara arriba. A ver logo en playoff. En playoff 25 minutos de Diogo. Eso espero. Bueno, entón, No hai playoff. xogador máis eléctrico, Para min, King. King. Outra, xa leva uns cantos, non? Bueno, porque está un pouco eléctrico. Sí, a verdade é que sí. Comparou xa a súa factura da luz e di, estoy joya. Igual tamén baixou a factura da luz, Ah, pode ser. Eso, eu entendo. A ver, sinxelísimo. Bueno, claro, sendo, si o piso yo pongo clube, igual sí, ¿no? Xa que eres patrocinador. É un mítico, claro, é un mítico. Claro, pois aí ten un filón. Fernando. Hola, me llamo Fernando. Hola, soy Fernando. Necesito 20.000 euros para coger el avión y poder ir a la próxima carrera. Y en Melilla, ¿no? Estoy en la calle sin comida. Increíble. Bien. ¿Y o apagón? O apagón... Eu vou botar a Krusty, Eu si me poño só en onte, para min galán. Galán. Porque Os estuvo ben catro. en rebote, os 4. Os Pero, 4 en xeral. pero igual non diría galán apagón porque brilló por su ausencia. ¿Dónde está o que tiñamos antes para facer ruiditos? Para facer, Está guardado. Pero agora como temos todo este chintófanos, podemos... Buah, chintófonos, Como- O sea, evidencia unha de señor que leva 5 viños ás 10 da mañá nun bar apoiado na barra. Os chintófonos estos. Son ese. Sí, non sanos. O ordenador. Non sabías que a xente maior chamalle moito ordenador a calquera aparato, incluído microondas. Calquera cousa que teña unha pantalla. Exacto. Ordenador. A calquera cosa que teña unha centralita electrónica dentro. Bueno, ben. Bueno, e hai que dicir unha cousa. Estamos no parón, estamos falando de xogadores eléctricos. Temos en mente nestas próximas semanas, o mellor durante o propio parón, facer unha entrevista a un xogador. Sí. Probablemente nas oficinas de Ojo al Vatio, onde xa gravamos un episodio, Sí. para o cal xa temos en camiño, como que ten un bebé en camiño, pois nos temos un micrófono novo en camiño. Buah, un gracias a... Estamos embarazados del micrófono. Estamos embarazados. Sí. E xa se nos nota o embarazo, pero É tanto. está preparado para recibir a xogadores, o sea que podemos retomar a bella costume de entrevistar a xogadores do Obra. Entrevistas Pecho 3, 03. 0-3, increíble. Temporada 4, terceira entrevista. Somos uns mortos de fame. Sí, a verdade que sí, que vaya terrorífico. Pero, eso, non está cerrado todavía quen vai ser o entrevistado, así que vos preguntamos, e gustaríanos que nos dixerades a quen vos gustaría que entrevistásemos. Que tampouco sei se podemos elegir, pero bueno. Correcto, pero nos gustaríanos saber a vosa opinión. Despois, en base a eso, pues tamén ver quen pode dar un pouco máis de xogo. Eu xa dixen que me apetece. Eu tamén o teño bastante claro. O sea, é o mesmo que a min. Sí, Sí, Os tres estamos de acordo. a mí non me igual. Me gustaría que fose ese. ese Estamos máis ou menos de acordo, sí. ese punto. Ou senón o outro. Vale, Sabes que te digo, non? sí. Son os dous máis graciosos. Sí. Bueno, un hai, é gracioso. hai un terceiro, pero sí. Tamén. El tercero es José. Pois mira, vou falar precisamente dun destos entrevistados en nome clave. Ainda non entrevistaste. Posibles. o sea Bueno, que- Sí, entrevistados, posibles. Aquí na miña cabeza, sí. Entrevistados por alguén están algunha vez, ¿no?
Sí. Espero que sí. Claro. Dous deles sí, constame. O terceiro non o sei. Sí, sí. Probablemente sí. Como dos deles, o terceiro, como? O terceiro que teño na cabeza, non sei, nunca lle vin unha entrevista. Home, alguén entrevistaría con él. Supoño, pero non a vin, entón non te podo confirmar 100%. Joder, sí. Ni un poquito de entrevista. O sea, non houve nada de eso. Entón, vou falar da canción que vou poñer esta semana, precisamente, falando dun... Viaxe... Non, esa vou deixar a ti para a semana que ven. Falando dun xogador que posiblemente querrías entrevistar. Sí, pero non vou dicir quen é o xogador. Bueno, a ver se... Pois co título tedes que entender quen é. Unha banda argentina. Sí, é unha banda argentina. É que xa ven aí o monigotes xa me din conta que A canción chamase Lo malo de ser bueno. temazo, Buah. La fama, la envidia, que a xente fale de ti, no? Lo malo de ser bueno. Hai moito xogador así no obra, porque son todos buenos. Guapo e bon xogador. Sobre todo, guapo, Guapo. As persoas tienen envidia de mí. efectivamente. Buah, é ese xogador. Nunca Xa sabemos quen é. pensei que coa chegada de Diogo o noso podcast virara tanto hacia a lusofonía. Facémolo en galego. Están facendo moitas aparicións De Mourinho. José Mourinho, Fernando Alonso Fernando Alonso é asturiano. Cristiano Ronaldo. Bueno, É o mismo. que diferencia hai entre un asturiano e un portugués? Hola, soy Fernando. Necesito 10.000 euros. Ese é o asturiano, pero en brasileiro. Crees que hai un Alonso... E temos a dos Anxos tamén, que máis ou menos, verdade é que sí, ainda que se odian entre eles, máis ou menos. Gustoume moito, que onte vin unha... Quen se odia? Os portugueses e os brasileiros. Sí. Pensei que ibas a decir os asturianos e os portugueses. No. No. De feito, Non me consta. viña a meter unha cuña graciosa que onte vin unha páxina que publicou país sobre o que máis chistes se fan dentro dun mesmo país, e todo con un mapa de Europa. E España poñía Portugal e Portugal España. E fíxome gracia porque hai como 100.000 respostas a ese tuit de toda Europa só de xente de España e de Portugal dicindo nos non nos rimos nunca de Portugal, nos rimos de Francia. Claro, é que é verdade. O sea, lamentable. O sea, ahora está me encantando un conxunto de memes extremo de internet que é xogando, creo que é ese xogo que non controlo moito, o como se chama este disparar, se puxo de moda, o Fortnite. sí. Creo que o Fortnite. E cada vez que, sabes, cada vez que alguén fai algo ou di algo que fai pensar que é francés, o matan directamente. Sí. Está vendo moito. Agora non sei que tiña que elegir un objeto, eligiu baguette, foi plan, French. Esperemos que Leo non xogue o Fortnite. No, non ten idade xa, creo, para xogar a Fortnite. Sí. Bueno. Bueno, Por que non? claro, é que le das só un número, Que David. ten 32 anos. 33. Busquei no... Bueno. É Leo, Sí. con acento na E. Leo. Ou seja que non é Leandro ni nada do que me dixeches. Ten 33 anos. Joder. Ah, Vai cumplir 34. E non che parece de xogar a algo? O Fortnite, no. A calquer xogo. É de niños ratas, joder. De Bueno. todo, joder. pois deixo vos... Eu nunca xoguei, a verdade. Eu tampouco. Tampouco. Eso que é gratis, Sí. Idem. Se puxo un momento super de moda, É unha cousa... Pos-cuarentena, que a xente non tiña moito ocio. E deixaron de ser divertidos. El cuarteto de Nos, lo malo de ser bueno, ya lo dijo nuestro amigo Junior, que es lo malo de ser bueno, e vai vos gustar, porque esta letra fala moito do Obradoiro, o sea, ten moitas referencias desde que somos LEP. O sea, é unha canción para cando somos LEP. Porque, por exemplo, qué barbaridad, lo barato sale caro, lo normal es lo raro. Lo barato sale caro é o que pasou o ano pasado coa confección de plantilla. Saliu caro de collóns. E Efectivamente. non foi... Bueno, sí, a primeira foi barata. E o máis importante, a primeira frase que dice: la verdad es que no hay una verdad. Que eso é o camiño para ascender. No hai un camiño único. Así que nada, el cuarteto de Nos, lo malo de ser bueno. La verdad es que no hay una verdad. Leí en una pared de la ciudad. Habrá sido una virtud o casualidad. Y sentí inquietud de estar a merced de tanta sed de dualidad. ¡Qué barbaridad! Lo barato sale caro, lo normal es lo raro. Estaré sonado, me he visto despacio si estoy apurado. Amo ser odiado y tener la facha de un repetidor y la nota de un aprobado. Siempre hago lo que quiero, no lo puedo evitar. Tomo para olvidar que el doctor me prohibió tomar. Y gracias a Dios soy ateo. No consigo empleo por mi cara, creo. Es lo lindo de ser feo. Pero si espero, desespero si quiero ver el partido entero. Ya está, cuánta ambigüedad. Esta vida me va a matar. Mi corazón vacío no soporta una ausencia más. Y sé
y encuentro preguntas. Nadie contesta porque cuesta separarse de una mala junta. Y no hay contradicción, dije que me equivocaría y como me equivoqué tuve razón. Perdón, si mi mente queda en blanco veo todo negro. Escucho el himno a la alegría y me deprimo, no me alegro. Como mi socio cuando dijo a su mujer preñada: el ocio no me deja tiempo para nada. Y con esa vil coartada se desembarazó de la embarazada. Ya está, cuánta ambigüedad. Esta vida me va a matar. Mi corazón vacío no soporta una ausencia más. Y sé que dijo una vez el Nobel de la Paz asesinado a caer. Es lo malo de ser bueno en este mundo cruel. Lo malo de ser bueno, ou, no seu defecto, sexy as rec para os que sigades escoitándonos fora de YouTube, obviamente. Sexy Non, as non rec. o pasei nada ben montando o anterior podcast. Pero agora ven a mellor parte de todas. O rajadoiro. Este é moi fácil. No tanto. É que... Sí, No tanto. Cristian Díaz. Cristian Díaz. Sí que sí, Favorito. Caicedo, ¿no? Para mí, favorito, Cristian Díaz. O favorito en... Favorito, Cristian Díaz en todas as casas de apuestas. Pero hai varios actores secundarios que non están mal. Iván Cruz. Iván Cruz bastante ben, E Caicedo. a mesa do partido. Que non poñerlle a Grela os dous tiros... O sea, que as estadísticas estén mal nunha cousa tan evidente como confundir a Grela con Barrueta. Sí, los dos son guapos, los dos tiran bien de tres, pero... Vale. Pois podemos poñer esos tres. Caicedo dame igual. Non, Caicedo non. Pero Cristian Díaz primeiro. Sí, Iván Cruz A mesa segundo. e Iván E Cruz. logo Iván Cruz. Como underdog, pero... Pero creo que vai gañar a mesa. Porque a mí jódeme por... Por Cristian Díaz porque se lo merece. No. Un traballador nato Jódeme en esto. por Grela. Sí, porque a mellor ya estás jodendo un contrato no futuro. Por 2 tiros libres, Ah, 2 tiros libres e unha falta. Leva un 100% esa temporada, Increíble. Bueno, depende. A mellor non podemos fiarnos moito das estadísticas eu non recordo que fallara ningún, pero o problema é que, claro, tú, a incidencia que ten en 1 minuto 35 que xogou, ter 3 de valoración e máis 4 en pista, É altísima. claro, A incidencia é altísima. o sea, había que poñer 40 minutos a ese ritmo. A ver que pasa. Bueno, 2 de valoración porque tampouco lle contaron un triple fallado. É certo. Bueno. Que a quen lle contaron? Buena pregunta. Non lle contaron nada, non saliu a pista. Pero sí que lle contan 1 minuto e medio. Entón non entendo nada, tío. De feito, Non será que revisen o mellor, é que isto me parecería moi feo, pero revisar como o vídeo inteiro para comprobar que as estadísticas estén ben. Digo, as estadísticas son fáciles de facer, que marcar canastas. Sabe o que pasa? Que eu creo que a xente que vai aí nin coñece os xogadores. E obvio. menos a Grela. A Grela ninguén. mira, os tiros libres danllos a Barrueta, efectivamente, porque pon aquí Barrueta, e o tiro non o chegan a meter. O sea, poñeno como que está fora de tempo. Por lo cual, bueno, eso tería sentido, pero non entendo Que, por certo, era un alley-oop. sí, para Brito. Bueno, Eh, non sabemos que tal Rafael Sanz Armada, entrenador de é certo. de Melilla. Claro, porque non estivemos na ida. Non sabemos como é. Sí, estivemos. Sí que estivemos. Non? Eu sí. E non fuches á roda de prensa? Igual, non? Ou xa non me acordo, foi bastante insípido. Pode ser. Ou o mellor non era Rafael Sanz. Cambiaron de adestrador. Who knows, Igual sí, non o sei. Bueno. Como estamos enterados das cousas que pasan? Non nos acordamos nin do que facemos nós. Simón, entendo que esta semana a sección Foro CB no se prodiga, non? Frouxiña. Moi cutre, leo así un par de... Leo Westerman. Sí. Leo. Lío. O sea, A ver, que tes por aí? Votamos. Balin Bay ou algo así. Sí. El partido, que é? A porta cerrada, ¿no? No, 150. Está Que puxo bastante ben, Freedom 4G. Todo o contrario, abriron as todas para que entrase alguén. Correcto. Logo puxo Basqueter
La broma esta de los comentaristas nos viene bien para aquellos que alguna vez nos atrevimos a decir viva la puta LEP. Tuxe. Aunque contestou Paco Nogueiras, vexo os partidos en audio, mellor para a saúde. A verdade é que podíamos facernos retransmisións, pero... E logo Días puntuais. Ahora que temos isto xa sí. Agora sí. E podemos velos, además, os tres cada un na nosa pantalla, pero como houbera delay, Xa, claro, o problema é que ti vas con retraso. No, e a persoa que está vendo o partido igual claro, está vendo outra cousa. é que non é tan fácil. No. E xa para terminar, Sí, Gonzo, saludos de Leo para los haters, e logo Freedom 4G dice o que son as cousas, partido horrible de Leo e de repente cájase dos triprazos e dale obra, menciona e di MVP sen forzar. Aí levaba 2, depois meteu 4. Bueno, pois nada, fin do Foro CB. Vamos coas dúas preguntas, creo que nos quedan. Pregúntanos si creemos que a este Que hai nivel... que fichar. Sí, claro, obvio. Todas as semanas nos preguntan si queremos que hai que Sí, me fichar. crees que hai que fichar? Conste, non Sí, agora mesmo. Está bien porque lle deron unha reformulación á pregunta. Pero é certo. O sea, a pregunta é Sí, se hai sí, que sí. fichar. Sí, pero en concreto. O sea, eu creo A ver. que vai chegar un punto onde vai estar Kawhi Leonard, Curry, Hostia, Kawhi. Kobe Bryant, que volvió a entrar nos muertos. Kawhi Leonard é moi ADN obra, Sí, sí. Ese xogador Autista. autista, Vale. defensor loco, Claro, pero Kawhi o Thomas. intenso. Kawhi o Thomas. Uf, Thomas. Hombre, ten mellor tiro de 3 Kawhi. Selecciona mellor. O sea, peor. Bueno, pregúntanos si creemos que a este nivel chegará para algo máis, non para estes partidos, sino despois de falando dunha posible eliminatoria de playoff máis Final Four, co nivel actual dos 2-5, ou se habría que facer algo estilo Barcelona no pasado. Esa é a pregunta. Home, creo que sí, Estamos dos cincazos realmente para Joder, categoría. eu creo que é un momento baixo, ¿no? Vale, de se forma de refires ao Kravitz. momento actual. O momento actual igual non, pero o momento actual non vai ser o... Tampouco o momento actual dos nosos rivais ten por que ser o real. E sobre todo, bueno, pues se che Nos frouxe... pode chegar un Palencia que nos faga un 67% de tiros de 3. Correcto, cando volve o Cankel. A ver, é que eu creo que estamos un pouco desfasados, tío. Como se O sea, pronuncia? estamos falando de que dos Anxos ten un 74% en tiros de 2, Sí, ten un 70% en tiros libres, que me parece moi ben para... bastante correcto, mellorou moito nos últimos partidos. Falla nos rebotes, eso todos sabemos todos, pero está valorando 15 de valoración. Parece unha burrada. Para min, sobre todo, hai que pensar unha cousa. Chegar agora co nivel ou hai que fichar, en plan, fichar un Barcelo o no 5. De onde Vamos a ver. sacas para empezar? Primeiro, estamos segundos. Con moita diferencia. O sea, sacamos 3 victorias ao terceiro. Estamos meando. Somos o único equipo que ahora mismo creo que pode mirar o ascenso directo que non sexa Leima. Dos que veñen detrás e acabas en playoff, en principio, eres o que mellor estás, pues non hai que volverse tarumbas, non? Quero dicir, que parece que temos que ter, aparte, xa se ve que non ascende sempre a mellor plantilla. Quero dicir, hai que buscar que o equipo este... O mellor equipo. Efectivamente. Non a mellor plantilla. E ademais, Eu creo que dependemos máis de que empeza a palmar Leima que de gañar nós, realmente. nós estamos facendo unha temporada que hai que quitar o sombreiro. Era Totalmente. moi boa, quero dicir, ten... Quítoche, a ver, ten Cantabria. perdido o partido de Cantabria. No, de Menorca, Sí, acepto porque se perder. tiveras 18-2, seguirías dependendo de ti mesmo para ascender. Entón, E son accidentes que poden pasar. 18-2 non me jodas, tío. Pero non estamos 18-2. E pareceme un accidente tamén o de Copa España, sí. Bueno, Porque ao final gañou Estudiantes, pero se chega a gañar Palencia, mira, esta é outra pregunta que nos fan, que nos din, non quero verme, hai que empezar a mirar quen está octavo, porque en principio parece que si vas a playoff é moi probable que te enfrentes co octavo, salvo que entremos nun cataclismo nos, e ahora mismo o octavo é Menorca. E é verdad que despois sí que o noveno parecen equipos un pelín máis frouxos, ¿no? Que ahora mismo están peleando por esa posición, Oviedo, Mallorca, o sea, Fibui e Ourense. Fiwi, Palma, Fiwi. Pero oitavo, pues ahora mismo estáse manexando entre Guipúzcoa, Fuenlabrada e Menorca, que Son tanto bons Menorca como Guipúzcoa ahora mismo están indo moito para arriba, e Fuenla, pues hai que ver, porque xa se falaron da posibilidade de o mellor a partir de abril traerte ao Recochea outra vez, Cuidado. que está dominando a Liga unha barbaridade. Sí, é un... 41 onte de valoración, creo. Que dis? Sí, sí, sí. Hostia. Non, é unha burrada. Vai moi sobrado. Eu xa dixen que o quería. O sea, obviamente son equipos que están
en nivel de plantilla un pouco por debaixo, pero podenche... Sí, nunha eliminatoria, Nunha eliminatoria. tes un partido complicado na casa e basta xogar 2 partidos ali fora a cara de can. Cuidado, Ao mellor. cuidado. Entón, bueno, eu creo que Epi está preparando o equipo para que chegue a mellor forma ao final. Non nos vai facer falta chegar a playoff, esperemos. Esperemos. Pero se nos chega, pois, obvio, eu de prefiro un Oviedo ou unha cousiña un poquito máis para baixo, pero o nivel da Liga, así como o ano pasado había como equipos, sabes, os 5 primeiros estaban nun nivel e os de abaixo pois costaballes un pouquiño máis. Eu creo que este ano está un poquito todo máis equilibrado, sabes? Está o Leima e o Obra, diría, está o Leima, e logo, joder, Menorca, Guipúzcoa... Eu teño a sensación de que Guipúzcoa, Menorca e Fuenla están tirando para arriba, polo cual está elevando bastante o nivel da media da Liga. Está pagando el lastre do mal inicio que tivo. Sí. Tivo moi mala suerte os primeiros partidos, o sea, tocaron en partidos moi jodidos ao principio. Empezou moi mal, sí. Bueno, porque empezou con Nos, con Leima, con Estu, creo. Empezou con 0-4. Tivo 3 seguidos jodidos. E logo colleu unha mala dinámica e logo xa empezou a carburar. Teño bo equipo, xogan ben. Home, non son un equipo para... Bueno, e iso que perderon con Cantabria esta semana. Pero... De un. Pero bueno. Oye, que tal lle vai a ser? En Granada, que non gañan un partido. Non gañan un partido. Sí, Pero increíble. está xogando minutos, ya Sí, está. mogollón, 25 ou 30. Non está Matomes. Está xogando ben. De números correcto, despois de importancia non o sei, porque tampouco vexo moitos partidos de Granada, sinceramente. Hai que empezar a verlos, por si acaso, por no que ven. Pero... Se quedamos en primeira FEP e non ascendemos, sí, que dous equipos da Liga CB queredes o ano que ven? Granada. Eso xa? E cal é outro? Porque agora mesmo está Zaragoza, que Burgos. votaron o entrenador, Por querer quero Burgos. Andorra e Burgos. Primeiro, mellor desplazamento para nós. Segundo, é un mazazo cando subes e volves a baixar o ano seguinte, entón o mellor costa máis traballo meter pasta. Andorra non lle costa un huevo meter pasta. E Zaragoza é demasiado histórico como para non facer unha plantilla competitiva. E Burgos son unha wey que ten que tocar unha vez, É o que che iba a decir. Tizonda cae mal, non? Que hai entre semana, mira. Creo que sí. É unha pena, porque sí que tiña ganas de ir a Joder, Burgos. yo ganas de ir a Burgos, tío. Mañana. Mañana voy a Burgos. Mento, si quieres, Bueno, tío. e pregúntanos tamén pola Fantasy de Pecho 3. Que hai que dicir que é certo que temos pendiente o sorteo da taza, polo cual comprométome a que no seguinte episodio o fagamos. Tazas. E supoño que cando nos din que falemos da Fantasy, queren falar de que Pecho 3 vai de primeiro na Liga Pecho 3. Eso é brutal, Con 90 puntos de diferencia sobre Alén Martín, Win or Go Home, que é periodista de Estudiantes. O cal quere dicir que aquelas persoas acreditadas teñen ventaxa neste xogo. E despois, pois, Ramón Juan, Martiño P, que ten pinta de ser de aquí. Hostia, pero este ano tienen super profesionalizado, ¿no? Ah, sí, é que este ano, claro, o ano pasado era de meter tal. De ahora, Excel, vamos. Claro, non o biches, que este Non, non ano sabía. fixo a propia competición FEB. Ah, vale, E esta vale. Fixeron un de verdad. E é moi intuitivo, está moi ben. Vale, non sabía. E cuando pasado era totalmente un tío analóxico. currando todo Sí, con sí. Excel y, buah, eso, cuidado, Pois este ano, sí, van cambiando. E sumando os puntos de cada tipo. Claro, ahora hai meta. No. De feito vai mellor que o marcador de la Liga Plus. Non estaba pagado eso, Cago na leche. Así que nada, quedámonos con eso para a semana que ven co sorteo de Sí, é que é un rollo exportar todos os nomes da xente que está participando. Son 104 e podemos quitar a nos mesmos 103. Sí, vale. E a 102. José por estafador. 102 que eu De tamén que vai estou José? xogando. Que? Vai ben, José. Espero que non, supoño que un estafador. É que non estamos xogando. Como se chama? Marrozos. No creo, no. No, Joso Brito. José Brito. Vai de 20, tampouco vai mal. Bueno, non 20 vai a mal. 102. Está bastante ben. Bien. Bueno, pois... De cara a semana que ven, xa vos vou informando de que fixen o traballo, a traballación de próximos discos a comprar e vamos a facelo en este caso de 2 discos da mesma banda. Vale. Banda fetiche deste grupo, Arctic Monkeys. Arctic Monkeys. Sabes que a primeira Monkey. entrada que teño eu Arctic Monkey. pon Arctic Monkeys. Arctic Monkeys. O sea, sen a C entre Sin a ninguna R, C. no, o sea, coa última Arctic. C. Arctic. En vez de Arctic, pon Arctic. Monkey. Foi Abel Caballero, fijo. O sea, Porque foi en Vigo. Xa estaba el caballero daquela. Supoño claro. que sí, 2007. Bueno, non sei. Son moitos anos, pero igual sí que os debe levar. Carallo, xa choveu, vais facer 20 anos. Que bello estás. A verdade que sí. Pois vai ser entre o Favorite Worst Nightmare O segundo disco, e a M. o quinto. Quinto disco. O último, correcto. O AM que coñece todo o mundo, e o outro coñecerán todos Os que teñen a nosa idade.
No, bueno, podes coñecer Fluorescent Adolescent ou Brian Storm, Sí, que no Brainstorm. o Teddy Picker. Quería ler un tuit, tío, de Artimonky, pero non encontro. Que é o Twitter, hoxe. Sí? Canto, Flipas, eh? canto tempo? Non o sei. Non o sabes porque non tes. Moi ben, porque non me enterei. Foi a ver as... A verdade que eu tampouco, eu tendo Nas noticias. entereime pouco, tamén. Pero bueno, pois nada, emplazámonos a ver se hai unha entrevista no medio. Claro, a ver se gravamos algo, senón ata cando é o seguinte partido. Fuenlabrada, sábado 7 de marzo. Buah, é que vades estar sen pecho 3 bastante tempo, eh? E despois normal, Claro, porque ademais é Fuenlabrada e temos Cartagena na casa o 10. Entón igual hai que gravar... Buf, Tú 11 non podes, porque non podes vir a Ourense. no, Ah, por certo, un dixo Joder, Guille macho. que nombráramos de algo. Guille morto de hambre. Vale, Casilla. Trencille. Bueno, beijinhos, abrazinhos moitas gracias por escuitarnos. Non encontrou de Lusófonist. Beijinhos para todos. pezinhos. Chao. Chao.